O alcalde entende que os 3 axentes que se incorporarán en próximas datas á plantilla da Comisaría da Policía Nacional son insuficientes. Comparte así unha queixa do propio Sindicato Unificado da Policía, que sinala o déficit de axentes na localidade, unha circunstancia que impide poder realizar como deber as súas funcións. O número de efectivos son prácticamente os mesmos que tiñamos fai 10 anos, non? Cando, todo o mundo sabe cal é a situación dun concello como este, a situación que se dá de sobrepoblación en períodos estivales, é que o número de plazas que agora saliron, inda que son as únicas que saliron en Galicia, por eso digo que parece que pode haber un interés común en todas as partes, non son suficientes. O que os sindicatos me transmitiron é que as plazas de catálogo non se cumplen todas e que era importante ampliar ese catálogo para que tamén de esa forma e seguindo as ratios que teñen outras comisarías se pudera ampliar o que é o número de efectivos real en Ribeira. O rexedor teme tamén que a situación se vexa agravada unha vez entre en funcionamento a nova comisaría do Touro. As necesidades dunha comisaría como esta, a vigilancia do propio recinto, a vigilancia de o que son o lugar dos detenidos, etc., vai a demandar que xente que agora pode estar facendo calle teña que facer en estes momentos labores de vigilancia dentro da propia comisaría. E iso sí que sería realmente un problema e realmente é o que volvín a poñer en conocimiento da delegación do goberno para que efectivamente se poda concluir que esa comisaría non só vai a ser unha gran infraestrutura, sino que aparte vai a facilitar e vai a mellorar o traballo e a eficiencia do que son o número e o personal que teñen en Ribeira, non?